Son Xosé Carlos Valcárcel, son o candidato do Partido Socialista á Alcaldía de Barbadás e é a segunda vez que me presento. Nesta ocasión levamos unha candidatura na que pretendemos incorporar a todas as sensibilidades do noso Concello, xente nova, xente madura, xente que coñece con detalle e en profundidade a problemática do noso Concello e que quere incorporar todas as sensibilidades sociais. Estos son os terreos que o Concello de Barbadás destina ao futuro centro de saúde. Un centro de saúde que tiña que ter iniciadas as obras antes de finalizar o ano 2010. Estamos no primeiro semestre do 2011, as obras ainda están sin iniciar e ainda están sin licitar. O Partido Socialista o que pretende e polo que loita é por conseguir un centro de saúde digno para todos os veciños e veciñas de Barbadás. Aquí está unha mostra da desidia do Concello de Barbadás e da xestión do señor Freire, que levamos anos e anos esperando a que se construa un centro de saúde e finalmente destina a esa dotación unhos terreos como estes, unha mala ubicación. A pesar de que consideramos que esta non é a ubicación máis aceitada para un centro de saúde, o que pretendemos e polo que loitamos é porque finalmente se faga esta dotación que cubra as necesidades da veciñanza da Valenzá e de todo o Concello de Barbadás. Estas son as piscinas municipais de Barbadás, son as únicas piscinas das que dispomos no Concello. Podedes ver as súas dimensións, son cativas. Non se corresponden cunha poboación de perto de 10.000 habitantes. A Xunta de Galicia e o Concello de Barbadás hai un ano e medio fixeron a promesa de que se iban a construir unhas novas piscinas. Non poñían data. A día de hoxe non hai ningún proxecto nin ninguna visión de futuro en relación a esta dotación. O Partido Socialista e este candidato quere loitar para que esa promesa se cumpra. E aquí temos outro dos incumprimentos do Partido Popular e da Diputación de Ourense cos veciños e veciñas de Barbadás. Estas son as obras do Polideportivo Municipal, que estaban contempladas no plano de obras da Deputación para estar rematadas no ano 2006. Estamos no ano 2011 e as obras están, como todos vós podedes ver, sen rematar. Ademais deso, resulta que consideramos que estas obras, este pabellón polideportivo, non é o axeitado en canto a dimensións para a poboación que temos no noso Concello. Temos que rematar esta obra, pretendémola rematar o máis pronto posible e, de novo, volvo a dicir, contamos cos veciños de Barbadás. Estamos nas inmediacións da zona que o Concello de Barbadás supostamente destinou a construción dun centro de ensino secundario. Había unha promesa do conselleiro de Educación, Jesús Vázquez, en que as obras se iniciarían no primeiro semestre do ano 2010, de xeito que no curso 2010-2011 estarían os alumnos de bacharelato escolarizados aquí, no noso instituto e no noso concello. Como podedes ver, o que hai son sextas e silvas. Isto é unha promesa máis dos incumprimentos, unha proba máis dos incumprimentos do señor Freire e do Partido Popular. Esta será unha das prioridades para o Partido Socialista no caso de que nós gobernemos. Este candidato que non vai facer é demagoxia. Este candidato o que pretende é solucionar os problemas de Barbadás convertindo o Concello de Barbadás nun concello no que confiar.